Ola, neste vídeo imos achegarnos á figura de Rosalía de Castro, unha das autoras máis importantes da literatura galega e española. Probablemente xa escoitaches falar dela, pero quen foi realmente Rosalía? Por que se fala tanto dela? E por que os seus versos seguen emocionando máis de 100 anos despois? Hoxe imos coñecer a súa vida, entender a importancia da súa obra e descubrir por que Rosalía foi moito máis ca unha poeta. Foi unha muller adiantada ao seu tempo, valente e comprometida cunha Galicia que daquelas apenas tiña voz. Rosalía presenta moitas cousas: amor á terra, a defensa da lingua, o sufrimento do pobo e a forza das mulleres. E todo iso nun tempo no que escribir, e aínda máis en galego, non era nada fácil. Rosalía naceu en 1837, en Santiago de Compostela, nunha sociedade moi conservadora. Era filla dun sacerdote e dunha muller solteira, algo que xa marcou a súa vida dende o comezo. Dende moi nova amosou interese pola escritura e, aínda que daquela poucas mulleres podían publicar, ela conseguiu facelo. E non só iso, fixo historia. En 1863 publicou Cantares gallegos, o primeiro libro escrito íntegramente en galego, na época contemporánea. Foi un xesto valente porque naquela época o galego era considerado unha lingua de labregos e sen prestixio. Con esa obra comezou o Rexurdimento, un movemento que volveu a dignidade á nosa lingua e á nosa cultura. Dende iso, Rosalía deu un paso adiante e puxo o galego no centro da literatura. Pero o seu compromiso non só era lingüístico. Rosalía escribía para denunciar, falaba da emigración, da pobreza, da injustiza social, da dor das mulleres, do abandono do rural. Ela non se limitaba a describir a paisaxe galega, senón que poñía palabras ao sufrimento do pobo, e iso foi o que a converteu nunha voz tan poderosa. Compre lembrar que Rosalía tamén o escribiu en castelán. En ambas as linguas mantivo un ton íntimo, melancólico e moi emocional. Se lees algún dos seus poemas, va a ver que moitos falan da soidade, da tristura, da busca do sentido. Rosalía adiantouse o feminismo, o falar do papel da muller e denunciar a desigualdade, sen usar esa palabra, xa que estaba facendo unha crítica fonda á sociedade que a rodeaba. E por iso hoxe seguimos lendo, estudando e celebrando os seus poemas. En resumo, Rosalía de Castro non só foi unha poeta romántica, foi unha autora con ideas claras que loitou coa palabra para defender o que cría xusto, que o galego é unha lingua digna de ser escrita, que a poesía pode servir para denunciar e conmover, que as mulleres teñen dereito a ter voz propia. E agora, deixoche algunhas preguntas para reflexionar. Cal crees que foi o acto máis valente de Rosalía como escritora? Ves algún tema dos que tratou Rosalía que siga sendo actual hoxe en día? Que crees que pasaría se Rosalía non tivese escrito en galego? Estaría hoxe viva a nosa lingua? Anímate a pensar nestas cuestións e comparte as túas respostas no foro da aula virtual. E lembra, Rosalía non escribía só para o seu tempo, escribía tamén para nós. Vémonos